A Asociación de Veciños, Comerciantes e Industriais da Milagrosa entregara os premios Milagrosistas do ano 2024 a unha vintena de persoas na gala que terá lugar o vindeiro venres, día 26. O Pazo de San Marcos acolleu esta mañá a presentación da 32 edicións desta iniciativa que conta co apoio da Deputación e do Concello. José Tomé felicitou os organizadores o tempo que destacou o compromiso da institución provincial con movemento veciñal da provincia. Unha sociedade civil activa é necesaria. Por qué? Porque reactiva a vida dos barrios e, ademais, digamos que é o termómetro que mide a calidade democrática e que sinala o camiño da convivencia. As asociacións como a da Milagrosa contribúen a isto que estou dicindo. Como en anteriores edicións, os galardóns recaen en políticos e representantes de varias institucións, profesionais e empresas de diferentes ámbitos, merecentes de recibir o cariño do barrio máis enlleiro da cidade. Unos que viven no barrio, outros que estuveron relacionados co barrio e outra serie de persoas que nos seus cargos, na súa representación, pois levan o nome do barrio e danlle un prestixio ao barrio. Entre os milagrosistas deste ano figuran a alcaldesa de Burela, Carmela López, a directora da Granxa Galloso Castro, Sonia Verdes, e a concelleira lucense Olga López Racamonde. Tamén o reitor da Universidade de Santiago, Antonio López, e o presidente da Deputación da Coruña, que se trasladarán a Milagrosa para recibir o premio. Cada ano a asociación se crece premiando cada vez máis persoeiros dunha calidade profesional, académica, personal, do máis alto nivel. En agradecemento á súa colaboración, a Asociación Veciñal da Milagrosa entregou ao presidente da Deputación a peza cerámica que recibirán como agasallo os premiados.